Sanxenxo por fin dá por rematado o polígono de Nantes. 13 anos despois de que se iniciara a súa construción, o alcalde da vila anunciou que o parque empresarial xa está listo para entrar en funcionamento. Aqueles emprendedores e aqueles empresarios que sean daqui ou sean de fora se queiran instalar ali, que desde mañán mesmo poden empezar a presentar os proxectos no Concello porque terán licencias rapidamente, porque o que me transmiteu o Consello Rector é que a semana que ven van a presentar o escrito solicitando a recepción definitiva, que é un tema que lle corresponde a eles. A conexión ás redes eléctricas e de saneamento foron os principais problemas que se atopou o parque nos últimos anos. O Concello asinou un convenio con Fenosa polo que se acometerán as conexións das parcelas cando haxa empresas interesadas en asentarse. En canto ao saneamento, Augas de Galicia deu finalmente luz verde a conexión coa depuradora de Dena en Meaño. Se mañá no parque se quere montar unha conservera, non se pode conectar directamente así a depuradora. Por que? Porque tú que tes a obligación é de darlle servicio ao parque para aquelas empresas, que teñen que ter un consumo normal para a xente da propia empresa, pero non para o seu proceso productivo. É un parque empresarial de empresas, máis ben comercial, non é industrial, de meter grandes industrias aí. O que destacou Martín é que todos os traballos se realizaron con cargo ao aval de 4 millóns de euros postos inicialmente, polo que os propietarios das parcelas non terán que facer ningunha achega adicional. O rexedor non ocultou a súa satisfacción coa xestión realizada. Empezamos o parque no ano 2005 sendo alcalde, e estou recepcionando o parque no ano 2018 sendo alcalde Telo Martín. Outra vez sin haber estado aquí durante unha porrada de anos, eu non sei, solamente o digo, e non o digo con ninguna acritud, nin contra tal, pero eu creo que cando te centras nun tema, telo que defender e sacar pa diante. Telmo Martín tamén explicou que o seguinte paso será o deseño dun sistema de promoción do parque para captar novas empresas, destacando a ubicación do polígono de Nantes, que segundo o rexedor é inmellorable.